Muller dormida, dormida, feita callado río ou lúa, fora de ti, pálida voz da terra, beizo de marbre que escura de la cala, non son ousado de achegar mans que tremen a núa e yerma saudade do teu corpo. Baixo as perfeas non sei que cabalgadas, que perfección de soutos e vieiros, que bois cos cornos de loureiro enfeitados, con teixas mozas nos lombos florecidas. Ou ren, ou só o negro sono, esquezo, dois fondos pozos sen eco e sen chegada, a tua fronte sen calco un mar de neve, o corazón como unha estrela doita. E o branco amor que che recende, nube, saraiba xa que te conserva, nidia, como unha pomba pousada alén do arrulo. Lonxe de ti, te amar, verte de lonxe, a cabeleira mortalla do teu sono, en soedade, sen homes e sen deuses, grises petoutos, carochas ocas, pedra.